Un home faleceu esta mañá en Outres tras caer dunha torre de alta tensión. Estaba traballando como operario dunha compañía eléctrica. O compañero que traballaba co falecido nese momento está ferido de gravidade. Un operario dunha compañía eléctrica faleceu ao caerse dende unha torre de alta tensión en Outes mentre se estaba a traballar no mantemento desta durante esta mañá, cando el máis o seu compañeiro ferido de gravidade se precipitaron ao baleiro. Todo parece indicar que a cruce onde se atopaban realizando os traballos CDU e caeron. Este terrible accidente tivo lugar en Baladares, parroquia utense próxima a Pino do Val. A talí desprazáronse os bombeiros de Sayas e Boiro, a policía local, protección civil de Mazaricos e de Utes, ademais da Garda Civil e Urxencias Médicas, que movilizaron un helicóptero medicalizado para trasladar a otro trabajador ferido